dentro destas fases, estas etapas que diste, en cal podemos encarar pois o que foi o momento de esplendor do idioma, cando era lingua da corte, lingua de trovadores, lingua da lírica, quero dicir, e sobre todo eso, que papel desenvolveu o idioma. Vamos ver, non tería habido lírica galego-portuguesa se non houvese corte galega, Claro. Eso, sin poder político, non habería poder cultural, e, sobre todo, un poder cultural que producise unha literatura que, ainda que tiña unha fundamentación oral, un destino oral, non de leitura íntima, si se reflectía e se reproducía tamén por escrito. A mí me parece que hai un desfase entre a documentación conservada, con os poemas da lírica galega-portuguesa, porque xa no reinado de Fernando II, é dicir, a fins do século XII, primeiros do XIII, hai lírica galego-portuguesa xa. Sin embargo, a escrita formal que se nos conserva está en latín aínda. Ben, pero iso non quere dicir que o outro non existixe xa, digamos, como oralidade e como ocio e como estética dentro das cortes dos señores, dentro dos palacios, dentro das catedrais, dentro dos pórticos das catedrais, e o centro da lírica galego-portuguesa era Compostela, e a porcentaxe maior de trovadores era Compostela, e o propio Afonso VIII era un rei trovador, eso está documentado, e o propio Fernando II, non? Entón, claro, creer que a lírica galaico-portuguesa comeza con Afonso X, pois é unha barbaridade, non? Afonso X de España, vamos, con a terminoloxía de Castela, perdón, era un home que, claro, falaba galego, coñecía galego, entre outras cousas, porque a educación se facía aquí, porque mira hasta que extremo Galicia era importante, que o que sí non puideron romper, e foi unha especie de concesión á integración pactual do Reino de Galiza na monarquía castelán, na monarquía plurinacional, que era como a vendían, pois, vamos, de pluralidade de reinos, pois unha das cousas foi esa. Había un hábito, un costume, que foi esa, a educación dos fillos aquí. Sobre todo, inicialmente, por qué? Porque estaba aínda a figura do pai, de Afonso VIII, o propio Fernando III, en parte, se tiña formado aquí, aínda que xa con unha influencia moi grande de Berenguela e do mundo castelán, e el con unha mentalidade materna, sobre todo, era, sin embargo, despois políticamente moi antigalego, profundamente antigalego. Porque estaba xa na xiña berenguelista, na xiña de Ximénez de Rada, do poder militar de Castela, pero eran galego-falantes. Cando se pudo romper aínda, vamos, galego-falantes tamén, cando se pudo romper esa liña de coñecimento do idioma? Bueno, eso creo que naquel momento histórico debeu de tardar, porque había unha tendencia a considerar tamén que falar unha lingua latina que se parecía á túa era normal, e que, polo tanto, había que entenderse nesa lingua, non? Creo que hai un fenómeno aínda de certa equiparación ou igualdade que levou a que o tema lingüístico non sonase alleo ao ouvido mesmo dunha persoa que cotidianamente falase en castelán. E seguro que as conversas maioritariamente eran en galego-castelán, pero unha parte galego e outra castelán sin maior problema, non? Creo que donde está claro que si xa hai descoñecimento do galego total é a partir de Pedro I. Eu diría que pode ser que Sancho IV Afonso X, Pedro I tuvera un coñecimento, no caso de Pedro I, incluso pola nai, que era portuguesa, pois, cando menos pasivo, claro. Entón, a lírica galego-portuguesa é un fenómeno de séculos tamén, e seguiu, de certa maneira, o auxe
e a decadencia en función da evolución do que foi o reino de Galiza, non? Pero incluso a importancia do galego perviviu a partir de 1230, quero dicir, cando xa había eses problemas, cando Castela estaba gañando forza, non? Aí o galego mantívose quero dicir, e esta etapa de esplendor do idioma tamén reflexa que Galiza non podía ser un espazo marxinal, porque sendo un espazo marxinal non podería producir unha lingua con tanto poder, non? No seu momento. Claro, pero é que ademais, vamos ver, a documentación toda que hai dos tombos dos Soutos ou dos tombos de Mondoñedo ou dos tombos do Seira, ou dos tombos de Olla ou de Montederramo, en fin, ou de Ferreira de Pantón, en eso son totalmente claros. É dicir, vese como empeza o uso do idioma a comenzos na escrita, digamos, pragmática, política, nos notarios, nas cartas, nos privilexios, en fin, en todo o que é vida social estruturada, económica, política, religiosa, empeza a comenzos do século XIII, né? Pois pode ser 1226, 1250, máis ou menos hai debate sobre o que significan algúns textos en galego de determinadas épocas temperás, pero, bueno, máis ou menos así. Esa situación, até 1371, hasta Porto de Boi, se mantén intacta. É dicer, que dentro do espazo galego de comunicación non hai interferencia escrita do castelán, xa non digo oral, ninguna, pero escrita ninguna que se produza desde dentro de Galicia. Ninguna. O máis que chegan é privilexios ou cartas reais en castelán que pasan todas, primeiro, eso chegaba a un público moi minoritario, porque estaban destinadas sempre a recoñecimentos de dereitos a sectores pois como podía ser un conde ou un noble ou un arzobispo ou cousas así. Quero dicir que eran moi minoritarias e, ademais, todas elas aséntanse con unha nota en galego. É dicir, que lle dá validez esa nota a que é un documento original, auténtico e validado. Pero que máis? Eu teño, hai probas, e eu, vamos, teño algunhas, que demostran que incluso era posível tamén a traducción ao galego do que fora a documentación real en castelán. Non é que non haxa intentos, a veces desde o mundo a monarquía, de introducir en Galiza o castelán, ao mellor, en algún tipo de xuízo importante. Pero normalmente, incluso, ainda que o faga, a hora final, aséntanse poñendo unha nota en galego de que isto é válido, e asinado con testemunhas. Pero eso, ademais, volvo a repetir, é moi minoritario. A generalidade está en galego. É dicir, que o galego seguiu un curso normal, evolutivo normal, inda sin monarquía propia. O que quere decir que tiña que haber unha clase dirixente que o tiña claro. É dicir, a un cabido da Catedral de Compostela, ou a cabido de Mondoñedo, ou a cabido de Tui, non lle metía ninguén un texto en castelán. Ni ele metía ningún texto en castelán. A relación con todos os vasalos, con todos os súditos, as relacións comerciais ou con os, vamos, económicas cos burgueses de Santiago, as relacións con os vasalos do señorío de Santiago, todo se realizaba en lingua galega. É dicir, a vida cotidiá non tiña outra lingua vehicular formal, non digo oral, coloquial, que iso xa era, vamos, impepinável, indiscutível. E máis, incluso don Juan Manuel fala claro de como o bispo Rodrigo falaba con un noble, creo que este era con el mesmo, en galego, en alguna zona de Andalucía, falando, el en galego e outro en castelán. É dicir, que tiñan unha conciencia do idioma como espazo de comunicación, incluso fora do territorio, a veces, e tiñan tamén unha idea de que eso era a expresión do poder. É dicir, que os historiadores, cando non teñen en conta o idioma, é que son brutais, porque como se pode facer unha historia medieval con documentos que están en galego, non decilo, ou poñer arriba, se o documento pon Suárez, tipo Suárez, arriba, no epígrafe.
Oiga, pero está facendo vostede unha manipulación gravísima. Claro. O pon Nuno e tú pos Nuño. O pon Rodríguez e ti empeñado en que é Rodríguez. Que tamén podía ser na escrita, pero quero che dicer, que é, bueno, pois isto é o 99% do medievalismo que hai. Ti pensas que se pode merecer crédito un medievalismo que é cego ante un fenómeno así que indica quen tiña o poder aquí. Oiga, señor, se eu me chamo Suárez, son Suárez, non son Sí. Suárez. Usted non pode vir no século XXI a facer eso, porque está falsificando non unha letra, non é un problema formal. Está falsificando que a clase dirixente galega era galega, tiña conciencia de selo a nivel da mentalidade da Idade Media e que se ercía como tal. Precisamente cando empezan a deixar de exercer como tais é cando empeza a aparecer o problema do idioma. Pero, home, hoxe podemos comprobar que é un problema de poder, é un problema de sumisión ou de independencia. Os usos idiomáticos usos en Galicia que son subordinación. Que iso o temos como experiencia propia. Se esa subordinación non se produce, quere decir que ti mandas nese espazo. Esta é a cuestión. Bueno, na Edade Media, eso hasta o século XIV é, vamos, radical. Entón, os antropónimos están como deben de estar, todos os topónimos están como deben de estar, e é curioso, isto sí, que nos topónimos, nos textos en castelán, claro, xa sabemos que eran moi poucos topónimos os que un rei castelán podía utilizar, porque iban destinados a Coruña, a Santiago, a Lugo, quero dicir, eran cousas moi limitadas, non? Pero é curioso que inicialmente non era unha cuestión imperialista, é que había a tendencia que parecía natural, ou polo menos se mostraba como tal, a, vamos ver, castelanizar os nomes, non? Por exemplo, xa, claro, poñía La Coruña, por eso se dice que non, es que ya era La Coruña. Non, mire, foi a La Coruña a partir do século XIV, e pode haber algún texto anterior ao 71, a 1371, que esteña e que poña La Coruña, textos incluso, a mellor algún de Alfonso X o Sabio, en castelán. Inicialmente dá a impresión de que eso non é tanto unha agresión colonial, como foi despois clara, definida, como unha maneira de adaptación á fonética da lingua estranxeira, non? Digo porque tamén nos textos galegos se fai iso. Nas poucas veces que se fala os de fora galeguizan, non sabes? Claro, a partir de un determinado momento non. Cando empezou xa a ser unha política de Estado definida, que iba dentro dunha visión lingüística determinada, iso xa tivo un sentido tamén diferente. De aí que españolizaron unhas cousas de maneira agresiva, esperpéntica e deformante, outras quedaron aí porque son topónimos pequenos, outros intentaron pero non lograron. Por exemplo, chegaron a escribir Puentevedra, pero eso está o Redondilla. No caso de Puentevedra, eu penso que eso foi porque a fidalguía e sectores así sociais intermediarios non se prestaron, non sabes, eso non lles pareceu era unha vila de tanto aboengo, de tanto arraigo, tal, que non... Pero, bueno, temos o exemplo, por exemplo, na Mariña, non? Con Viveiro fixeron vivero. Con Ortigueira, curiosamente, non. Ainda generalizando, pero cando é o levantamento de 1846, ninguén sabía onde estaba Carral, verdade? Bueno, pois a prensa madrileña, que utiliza o topónimo, o primeiro que fai, e iso non é só iniciativa deles, poñer el Carral, porque en un lugar onde acontece algo moi importante ten que soar a español, non sabes? É o mismo que fixeron con Ferrol. El Ferrol non é un problema do franquismo.
como din, a xente pensa que isto comezou con... Non, non, é un problema xa que desde o século XVIII está. Por qué? Porque cando converte nunha cidade importante para a monarquía, do punto de vista militar, para a monarquía hispánica que lle chaman os historiadores, pois claro, había que marcalo, porque Ferrol en sí non queda claro que isto é noso, que aquí somos nosos que mandamos, como el Ayun, ¿no? Esta cousa así de dar a impresión de que todo é España tamén cultural e lingüísticamente. Non? Pero, en definitiva, o espazo de comunicación e o espazo de poder, a idea de territorialidade da lingua e de lealdade lingüística é, vamos, incuestionável.